Nas noites de lúa chea, cando a neve cobre as ruínas do castro de Borneiro, dise que aparece un cervo branco con maxestuosa cornamenta. Conta a lenda que este cervo non é un animal común, senón o espírito dun antigo guerreiro celta que protexe o castro e os seus segredos. Conta a lenda que hai séculos un valente guerreiro celta loitou unha batalla épica para defender o castro dunha invasión romana. O guerreiro, montado nun corcel branco, loitou ferozmente, pero finalmente resultou ferido de morte. A piques de morrer, o guerreiro pediulle aos deuses que lle permitisen seguir protexendo o castro. Os deuses, movidos pola súa valentía, transformárono nun cervo branco, animal sagrado para os celtas. Desde entón, o cervo branco deambula polo castro, vixiando as súas ruínas e protexendo aos habitantes da zona. Dise que o cervo só lle aparece aos que teñen o corazón puro e que buscan o ben do castro. Os habitantes da zona teñen moitas tradicións e supersticións relacionadas co cervo branco. Algúns cren que velo é un presaxio de boa sorte, mentres que outros pensan que é un sinal de que algo importante está a piques de suceder. O cervo branco de Castro de Borneiro é un símbolo de esperanza e protección para os habitantes da zona. É un recordatorio da valentía dos devanceiros celtas e da importancia de defender a terra e as súas tradicións. Si algunha vez tes a oportunidade de visitar Castro de Borneiro, non esquezas mirar o ceo nunha noite de lúa chea. Quizás teñas a sorte de ver o cervo branco e sentir a súa máxica presenza.